Deportes Jamex, a túa tenda de deporte e xoguetería dende hai máis de 30 anos. Todo o que precisas para practicar o teu deporte favorito e para que vistas as prendas máis actuais. Temos todo para o teu bebé, para o seu descanso e para o seu transporte máis seguro. En Jamex temos a mellor calidade en roupa deportiva, para unha vida saudable ou para vestir cómodo e co estilo que buscas. En Jamex facémosche a vida máis fácil. O Chantada B empatou a pasada fin de semana ante a Residencia. Un encontro no que faltaron os goles, pero non as ocasións. Os de Juan non tiveron a sorte de ter aproveitado mellor a derrota do rival directo e local, o Chantada Atlético, e tan só conseguiron sacar un punto. A verdade é que recortamos un punto ao segundo clasificado e, sin embargo, a sensación que quedou foi mala, porque, bueno, sabíamos que o Atlético tiña unha seguida moi complicada a Ferreira, que era posible que se deixara puntos ali, como así foi. Estábamos un poquinho obligados a ganar para depender de nós mesmos nas últimas 3 xornadas de competición. Con esa mentalidade saímos, o que fixo que leváramos o peso do partido, creo que de principio a fin. Eles tiveron 2 ocasións claras ao longo de todo o encontro, que foron en ambas contras tras pérdidas nosas que desbaratou Benrais. E sin ser esas 2 xogadas aisladas, que é certo que foron claras, pero fruto de contras, nós tivemos o dominio de principio a fin, tivemos un tiro longueiro, varias ocasións, paradón do portero, un disparo de Jordi rozando o largueiro, varios barullos, varios rechetes, bueno, acabamos hasta con 4 dianteiros volcados sobre a área rival. O equipo sabía o que se xogaba, sabía que outro día era importante sumar os 3 puntos, puxo todo o que tiña para que así fora, pero ainda así non fomos quen de conseguilo. Agora está na recta final a 3 xornadas para rematar a Liga e a 4 puntos do obxectivo e cun derbi polo medio, polo que pode pasar aínda calquera cousa. A verdade é que a cousa está complicada, agora mesmo o Atlético pois ten unha ventaxa bastante importante, non hai que negalo, pero bueno, mentras as matemáticas nos den posibilidades, temos que seguir intentando. A verdade é que levámonos queixando nas últimas semanas de que levamos máis ou menos puntos dos que estamos merecendo por xogo, ou así polo menos o consideramos. Bueno, como vemos, pois o Atlético nas 2 últimas xornadas non ganou, nos na última tampouco fomos quen de facelo, entón, pois, en vez de pensar a largo plazo, creo que é mellor pensar na seguinte xornada, nos en concreto no noso partido ante o Guntín, e intentar sumar e despois, pois, ver como queda a cousa.